Ahora resulta que o Partido Popular gañou as eleccións porque a cidadanía de Galicia quería a Cidade da Cultura. Por suposto, así é que cada ano reciben nada máis e nada menos que 400.000 visitantes. Esa gran obra para o futuro de Galicia, 400.000 visitantes, pero 11.000 euros diarios. Está claro que era a prioridade número un das galegas e dos galegos. Non sei eu por que non fan un referéndum e o preguntan, porque estou seguro que dirían que sí, que o gran acerto do goberno do Partido Popular foi a Cidade da Cultura. Non me cabe ninguna dúbida. Señor conselleiro, se me permite, non nos dé a benvida a avaliación, déanos os datos, que é o que lle pedimos. E benvido vostede a avaliación durante, que resulta que é un dos tipos de avaliación máis importante na avaliación das políticas públicas. E resulta que diso algo sei porque era o que me dedicaba antes. Así que benvido vostede, as políticas avalíanse mentras se implementan, non só cando rematan. Por iso fixamos esta pregunta, se ten datos, tráigaos. Non trate de despistar a atención, porque foi o único que fixo vostede, o que nos ten acostumbrados a botar balóns fora e esquecer as súas responsabilidades. Como membro do goberno que ten que vir a esta Cámara e dar explicacións. Non os ten, perfecto, non os ten. Pero se non, aproveito o seu segundo turno e dea os datos que agora quixo pasar por alto. E perdoe tamén que non queiramos falar do bipartito, pero era eu vicepresidenta daquel goberno, formada en Marea parte daquel goberno. Non, verdade, do que estamos falando é do seu goberno. Vostedes levan gobernando dúas legislaturas, digo eu que algunha responsabilidade terán. Se tuviéramos que facerlle preguntas ao Partido Socialista ou ao BNG, faríamos dela eles. Pero que lle toca a vostede, así que, por favor, sexa serio e contesto que se lle pregunta, traiga os datos, díganos se considera adecuado enterrar os recursos da cultura de Galicia no Gaiás, e máis aínda explíquenos que modelo cultural xustifica o que vostede acaba de facer aquí, dicir sin rubor ningún que o diñeiro que se retrae a cultura de Galicia se gasta en Antega e se gasta en pagar a intranet da Xunta e se gasta en accións de emprendemento. Fixo vostede dicindo que éramos nosos que confundíamos os datos. Se o diñeiro que vai á Cidade da Cultura vai para pagar a intranet, díganos por favor canto. Será unha información interesante non só para a cidadanía, sino para todos os traballadores da cultura de Galicia. Moitas gracias. Turno de peche, señor conselleiro. Señora Chao,